ever changes. Boy. Yuna. Comeza a Gruta de Guizamaluque. Un podcast da revista Morcego. Benvidos e benvidas a Gruta de Guizamaluque, o programa número 20.000, polo menos, da nova tempada, non? Esta é a sexta tempada, este é o capítulo número 0. Para estrenarnos, ademais, dun xeito maravilloso, pois temos aquí a... Bueno, está desvendo xa, non podo presentaros porque xa se ven. Este é o truco do almendruco, non? Non hai outro. Temos a Juan San Martín por un lado e Anita Veloso por outro, compañeiros. Quen quere saudar primeiro? Anita Veloso, que está aquí... Oh! Vou de primeira, primeira vez que vou de primeira. Que guai, jo, que nervios. Sí, bueno, Hola, algún día tiña que ser, non? Echa así. Bueno, ascendín. Ascendín. Son como novo Comodoro da nave, capitán? Como era? Comodoro da nave. Comodoro, No. teño título. Por aí Comodora. atrás. Comodoro e Comodoro. Bueno, a ver, novidades desta tempada, xa sabedes, pasa a ser mensual, iso por unha banda, non hai maiores problemas, supoño, con iso. Un programa mensual onde falaremos de 6 ou 5 temas, ou os que sexan, pero en xeral xa non vai haber este rollo de seccións de noticias, de cousas, de tal e cual, porque creemos que, pois, mes a mes tampouco ten moito sentido. E logo, ademais, pois, cremos que o formato que mellor nos ven agora mesmo para as nosas vidas, para as nosas cousas, e vai ser así. Recuperaremos a unha voz que estaba por aí perdida, por isto é o programa número 0, non? Ata que chegue ela, ata que chegue Sara, non imos facer programa Facemos o número 0.1, 0.2, Claro, 0.3. 0.2, Un plan Nomura. Exactamente. O Barra podcast baixa ao final, este sí. O podcast Kingdom Hearts. Exactamente, moi ben afinado. Entón, pois, até que chegue ela Sara, que a recuperamos para esta tolemia. Esta sería a sexta tempada, iso sí, ninguna novidade. Estamos nós falando de videoxogos, que non é nada do outro mundo, nin é nada prodixioso, pero é o noso, que bastante mantelo 6 anos despois, ou 7, non me queda moi claro como van as contas. E nada, hai vídeo, vale, o mellor está desvendo vídeo, o mellor non o sei. Se sale ben o vídeo e consiguen gravalo ben, que se escoite todo decente, pois haberá vídeo. Eu entendo que hoxe pode haber problemas de volume. Pode habelos. Normalmente tampouco é que nos pisemos moito nós, pero pode habelos. E pode habelos coa música do principio e cos vídeos que vou meter polo medio, porque isto vai ser como un streaming en diferido, non? Estou grabando con Streamlabs. Se alguén sabe outra maneira de gravar que mo diga, que me parecerá moi como se diría, moi de axuda, vamos a decirlo así. E aí intentarei facer algo. Vainse subir na canal de YouTube a Gruta de Guizamaluque, que fixen para a ocasión, e en principio estarán aí. Non descarto o día de mañá facer, porque non, un streaming, xa que estamos, non, con isto. Pero como nunca sabemos horarios, como non temos moi claro cando se grava, cando non, e logo que ainda non teño moi clara a interface, pois é un pouco risky ese tema. De todos os xeitos, algún día pois pode ser que sí. Non o sei, tampouco nunca fomos moito de streaming nós, non? Alón das conferencias aquelas que facíamos, aquelas nocturnidades de ata as 4 da mañá. Pero bueno, podedes ver deste xeito, os que estades así no vídeo, pois podedes ver o desván de Juan, que é unha cousa que sempre estivo aí, Esta non? parte bonita, a única que podo ensinar vos. Claro. O resto de cadencia. A medida que avanza a tempada, se irán vendo diferentes novas zonas, non? Se iránse Queremos desbloqueando. tour. Iránse desbloqueando Queremos zonas. tour. E logo pois temos a casa de Ana, creo que é iso, non? No norte. Sen maiores sorpresas, non hai ningún animal, vai pasar algún animal por detrás, pode ser, non se sabe. No, pero teño dúas plantas.
bueno, Son responsables de vivo. 2 vidas. Agora, estou moi orgullosa, ainda non morreron, levan 3 días na casa. Home, está Morre. bonito. E logo tendes aquí tamén pois o meu cuarto, que non ten nada de outro mundo, unhas guitarriñas por aí. Eles non me ven, non sei como, No. polo que vin, non podo configurar ao mesmo tempo o Discord e os Streamlabs ao mesmo tempo, vale? A Para mellor hai nós un non método. cambiou o formato. Eu non o No. sei, eu sigo sendo un morcego extraño aí que lles aparece a eles, pero logo poden repetir todo este podcast e velo. Veña, levamos 5 minutos e isto pois é o conto de cada día, como vos dicía. Presentacións feitas, estos somos os de sempre, máis Sara cando se una. E imos falar pois de outras cousas, de outras historias, en xeral pois imos falar dun tema, pois de 4 ou 5 temas como máis longo, non? Isto primeiro hai que probar, da igual que teñamos un mes, que teñamos unha semana para preparar as cousas. Imos facelo no último minuto, que é do que se trata este tipo de programas, porque como ten que ser, non podemos traballar de outro xeito. Así que non sei quen quere inaugurar esta tempada falando de calquera cousa. Creo que xa que estamos e pasou o verán, o mellor podemos empezar falando dun videoxogo en concreto, porque isto xa vos lo digo, a veces falaremos de algún xogo en concreto no que estamos dando, ás veces será un tema moi aberto, non? Como hoxe falaremos aí que da industria do videoxogo en xeral, de como está mudando, dos despidos que houbo, das cousas, parece que hai algo que se está cocendo ou enfriando, depende, xa o veremos. Así que non sei, Juan, se queres comezas ti falando dun xogo en concreto, como dices, que estiveches xogando, que estiveches vivindo, e creo que ademais é un xogo que dá de si para falar, e do que eu teño dúbidas tamén, e do que eu puiden ver, máis de gameplay que xogando eu, que o teño por aí, pero non tal, e nada, damos. Pois eu teño para esta ocasión, que rematei no hai 2 días, e teño bastante fresco a partida, pois Final Fantasy XVI, que estamos xa en outubro, pero eu entre unhas cousas e outras ia xogando pouco a pouco e rematei no agora, aínda que saiu en xuño. Un dos grandes lanzamentos do ano, non? Sen ningunha dúbida. Un ano que está sendo increíble, temos de todo, temos Dead Space, Resident Evil 4, Hi-Fi Rush, Zelda, Diablo 4, vamos, Starfield, o que queirades, para xogar, e Final Fantasy aparecía no horizonte xa dende hai uns anos como o verdadeiro regreso da franquía, despois dos tropezos que foron pois o 13 e o 15, salto o 14 porque saiu moi ben, un xogo online que vai aparte, e o 16 tiña moi boa pinta, non? Porque era volver un pouco a iso, os terreos medievais, moita fantasía, parece que ia ser bastante máis adulto, con moito lore, moita política, ese entramado, non, de loitas entre casas, entre nacións, en Balistea, que é a rexión do xogo, e parecía moi interesante, eu teña moitísimo interese. Non son experto en Final Fantasy, a verdade, os únicos que xoguei son os relacionados co 7, o original, o remake e Crisis Core, e apetecíame xogar un que estivese fora da aventura de Cloud, e Tifa e Barret. Entón, claro, aquí temos unha oportunidade. O que ten Final Fantasy é que podes xogar calquer xogo da franquía e non están conectados directamente. Entón, non hai problema nese sentido. E empapeime moito do xogo, intereséme moitísimo. Estaba moi atraído polo tema que mencionaba antes, ese ton de como de Xogo de Tronos, non? De moita política, moito como de traizóns, moita conversa entre líderes para ver que movimentos facer. E logo podías ver nos trailers, nos avances, o tema do combate, que tamén parecía moi importante, as batallas entre Eikon, que son as invocacións clásicas, non? De Final Fantasy, que son Ifrit, Garuda, Bahamut, Lamut, todos os que coñecemos da saga, pois hai certos personaxes dentro do xogo que poden transformarse nesas invocacións e con esa forma nova que teñen poder facer auténticos destrozos no campo de batalla. E ali que fun, compreime a versión tocha do xogo, que é exclusivo de Play 5, e comecei a darlle. As primeiras horas son bestiais, comezan a marcar un ritmo increíble, comeza por todo lo alto, con moitísima intensidade, tes unha batalla entre Shiva e Titán, as primeiras de cambio, unhas cinemáticas espectaculares, unha dirección artística chulísima, gráficamente é brutal, é do mellor que ten PlayStation 5, e a trama xa tamén comeza con moitos xiros de guión
aos poucos, vou tentar non facer spoilers, porque se algo bo que ten o xogo é a historia, entón tiña como os ingredientes xa en riba da mesa para poder tirar para adiante e que o xogo me dese motivos, non? Para seguir. Eu o que fixen, por que me durou tanto o xogo? Porque o que fixen foi como eu fago certos artigos en vida extra falando un pouco dos xogos que estou a xogar, precisamente. Entón quería como exprimilo moito, non? De, bueno, xogo unha parte, fago un artigo, xogo unha parte, fago un artigo. E xa cheguei a un punto en que dixe, mira, non pode ser que este con este xogo 5 meses, vou rematalo. E acabei no hai pouco, e a min deixoume un sabor un pouco agridoce. Sí que teño esa sensación de decepción con Final Fantasy XVI. E non decepción porque sexa un mal xogo, senón porque preocupouse tanto de facer ben certos aspectos que esqueceuse de outros. O xogo está feito por... Está moi involucrado, moi enfocado no combate. O diseñador do combate é o mesmo que o de Devil May Cry 5. Isto quere dicir que polo menos por aí non deberíamos ter problemas, non? Vamos ter un combate moi dinámico, moi divertido, imos pasalo ben metendo hostias a todo o que haxa na pantalla. E iso é certo. Pero o problema comeza cando tes que elixir partida, cando tes que comezala, e o xogo di, que queres? Modo acción ou modo historia? Claro, se queres modo acción, eu xa supoño que será moi doado. Entón escolles modo acción. E cando colles modo acción, resulta que morro por primeira vez ás 20 horas de partida. E se eu morro ás 20 horas de partida, pois hai un problema. O sea, a min dáseme ben os xogos, pero non Estás son chetao. pero non son a Estás hostia roto. tampouco. Estou roto. Dilo, Estás dilo, roto. Teño que meterme un parche. Entón, para mí Oye, iso foi unha un cousa, problema. mentras ti ibas contando, para que a xente vexe o vídeo e non flipe, teño mal colocadas as vosas cans, vou poñer imaxes do xogo, pero tamén teño que mover as vosas cans porque quedaron mal ya, eu tiven que mover, da igual, que vos vou contar. Pero mentras, ti sigue falando, Charlie, por eu vou intentar favor, poñelo. Charlie, por Pero favor. queda feito, tía, é que estas cousas molan máis así, Tía. en plan, facelo, sabes, como pipí, sabes, en plan. Iso. Fala, Juan, perdón, Entón temos esos dous modos para escoller a dificultade e tes ese problema. Tes un problema no que unha cousa que sexa máis ou menos accesible ao xogo, que houve moitas queixas ao comezo, non? Cando saiu de non, que me podo pasar o xogo collendo así o mando e dándolle un botón. Premendo un botón tan só porque hai un modo que habilita poder atacar con só un botón. Bueno, pero iso está dedicado a xente que ten problemas para xogar, de mobilidade. Iso non é unha partida habitual a Final Fantasy XVI. Entón, chega un punto no que, como é tan doado, non tes motivos para aproveitar todas as facetas do combate. Pero non podes elixir o nivel de dificultade dentro do modo que elixiches. No. Modo acción ou modo historia. Realmente pensei que o dixeras mal antes, porque digo, jolín, modo historia será o fácil, rollo dixen ao modo revés. cine Kojima, cine Kojima, modo acción será darte de hostias con todo e Souls. Sí, pois o modo Souls de Final Fantasy XVI O modo historia. sí, é prácticamente modo historia. Mm. Sí que cando rematas a partida sae agora podes xogar en modo, creo que modo Final Fantasy. Non te deixa cambiar a Modo mitad de Final partida Fantasy. diciendo, Sí. Fan desta expresión, de modo Final Fantasy. Modo Que Final significa Fantasy. mierda. Modo merda. Hai uns retos dentro do xogo que se chaman ordalías que tampouco son complicados. Tes un temporizador para acabar con uns inimigos como un contrarreloxo de combate, pero ao final é un pouco mesmo de como estés como 4 ou 5 niveis por riba dos niveis que teñen os inimigos, xa está, reventas con todos. Da igual un pouco a build que leves ti co protagonista que Clive. Entón tes ese problema de que o combate síntese moi ben, é moi divertido, pero eu tiven que facer un esforzo de vou utilizar todos os poderes posibles, todos os movimentos para un pouco o que pasa con Uncharted, non? De parece que tens que moverte a cámara para que a estea salga ben, non? Para que sexa moi cinematográfico. Pois con Final Fantasy un pouco co combate de vou utilizar todo porque
se quero podo facelo todo con 2 botóns. Bueno, non ten moita graza así. Entón, o combate está especialmente focalizado en Final Fantasy XVI e esqueceronse tamén de meter outras cousas que non sexa o combate. Eu creo que aquí de cando... fondo temos por exemplo de fondo a Valefor e parece Ifrit, creo, bueno, é Fénix, non creo que chaman Fénix aquí, para min Sí. Final Fantasy X. Que están como nun túnel, como parece máis un xogo de naves espaciais agora mesmo, que está disparando ya así como que tes que poñer a puntería e tal. Digo para que estáis todo de fondo, non sei se é moi avanzado, se non... Non, será o comezo. Sí, Será un o poquinho comezo. Os combates, hai 2 tipos de combates. O que faz con Clive, que é o que describín ata agora, en plan Devil May Cry, e logo que se pode ver no vídeo os combates entre Icon, que son super espectaculares. Son momentos clave totalmente dentro da narrativa do xogo de agora é un punto de inflexión porque vaste a enfrontar a unha invocación de Final Fantasy. Ten unhas explicacións argumentais moi tochas estes enfrontamentos. E son enfrontamentos moi scripteados, pero co punto suficiente para que teñas certa maniobrabilidade, digamos, para ti combater e facer os teus movementos e que realmente o resultado da batalla dependa de ti. Son situacións nas que de repente estás loitando cun titán que mide 80 metros con música tronadora super épica de Final Fantasy, mentres caes, creo que o que se podía ver no vídeo. Estás loitando en plan como se fose un shot 'em up, son cambios de gameplay respecto aos combates cando eres humano. Entón, xa digo, son encontros scripteados, moitas veces ten quick time events, pero están moi ben levados. Son tan épicos que dis que isto como unha película, estás ti no medio, estás flipando. Son señais. E logo que dicía antes, eu creo que cando, supoño que os máis expertos en Final Fantasy pensarán algo parecido. Cando pensamos en Final Fantasy, pensamos en todo o que podes facer nun Final Fantasy. O nivel de detalle, de minixogos, de conversas distintas, opcionais que hai. Aquí perdes. Aquí ou vas a misións secundarias con combates ou te vas ao mundo aberto con combates ou non podes facer nada máis. Non hai minixogos, non hai conversas opcionais, o sea, sí que hai conversas opcionais, pero non hai o típico de se non fas isto nun determinado momento non poderás ver unha escena determinada, non hai tanto diso, está excesivamente centrado no combate. Eu creo que tiveron aí un, non sei, un momento de meterlle toda a carne no asador para ese apartado e perderon, sí. E logo na historia, que é o que máis me gustou a min, son como 50 horas de Final Fantasy de partida, eu fixen todas as misións secundarias, algunhas outras opcionais de cazar unhas bestas que hai por aí. Gustoume a historia, creo que está ben levada. A primeira parte do xogo ten un ritmo brutal. E logo cando eu lira as análises e as reviews e demais, sí que vin por aí que dicían que a segunda parte do xogo baixaba moito o ritmo. É verdade. Baixa moito o ritmo a partir entre o 50 e o 80% do xogo comezas a facer misións que parece unha perda de tempo, que non hai desenvolvemento demasiado real dos personaxes, e logo volve esa dinámica xa ao final de moita epicidade, é un momento no que eu entendo que custa chegar porque xa estás no punto final do xogo e entra un punto crítico dunha queixa, creo que foi a máis repetida que vin do xogo, que son as misións secundarias, que son malísimas. As misións secundarias de Final Fantasy XVI, polo xeral, son malas. Porque Sí, son aburridas. Iso sí que o vi moito, non? Había, bueno, por poñer algo de contexto tamén aí para que non se xa o monólogo. Comentar o de Alex el Capo, non? Que fora, por exemplo, un dos que así criticou abertamente, que lle caeron logo a xente e tal. Digo Alex el Capo, tamén creo que logo tamén Paula, non? De Eurogamer tamén algo comentou.
máis xente por aí, de que había unha misión de que ti viñas como que de matar, bueno, ou de enfrontarte un eco, non? Eres o puto amo, salvas medio mundo aí e tal, ou salvas non sei que, estás levando as leituga a non sei onde, non? Que en plan destes de anticlimático totalmente, non? A ver, pero é Non que é- ti non tes que perder as túas raíces e de onde ves a túa humildade. Os pés sempre na terra, por moito que salvares o mundo. Iso pode ser. Non sei, eu recoñezo que parte do encanto dos Final Fantasy tamén eran esas misións, non? Pode ser. Mm. Pero sí que lle vexo un xogo un pouco blancos e negros, non? Que dicimos, non sei, polo que vin eu xogar, que vin bastante gameplay coa broma deste xogo, sí que lle vexo altibaixos, non? O que di, hai cousas super épicas, creo que a historia, creo que todo o mundo tiña gana desta historia, non? Rollo máis medieval, rollo volver a unha historia complexa. Non sei, non sei, eu creo que Final Fantasy, perdón, Juan, a ver se me podes ti dar man aportar. Eu creo que non deu atopado o seu camiño dende hai varios anos, non? En plan, o sea, Final Fantasy XV foi un xogo que a mí me gustou, pero entendo que a moita xente non. Quedou aí como un xogo case de culto, cada vez máis, parece. Eu conste que o sistema de combate nunca cheguei a durar moito. O Final Fantasy XII tamén empezou a ser un xogo de culto, no seu día foi un xogo extraño, tamén polo combate, pola forma de moverte no mapa. Está o peso do online, non? Do 16, que parece que unha... Perdón, do 16, do 14, non? Que se alonga. Non sei moi ben ás veces que pensar do futuro de Final Fantasy, vexo que non dá atopado a tecla exacta para volver a ser eses deces que tiña no pasado, non? Quero dicir, Final Fantasy 9, 10 en toda a prensa, Final Fantasy 10 en toda a prensa, inda que non fosen perfectos, igual non o merecían, pero Final Fantasy 7, Final Fantasy 8, 9, non sei, 6, creo que están un pouco que non acabaron de entrar no século XXI como debería, non sei. Mais aló do nome da historia, creo que os vexo ás veces un pouco en terra de ninguén, non sei. Mm. Falaba Naoki Yoshida antes do lanzamento de non a xente que a audiencia máis lonxeva de Final Fantasy que iba a ir a topar como un novo refuxio, non? De Final Fantasy, o xogo no que estaban agardando. Xa digo, eu sen ser experto, vendo o do que viñamos, o 15 que foi tan desastroso o desenvolvemento, o 13 que non gustou polo xeral, creo que encarrilou bastante para respecto ao pasado recente que tiña Final Fantasy. Creo que é un paso adiante, en Acabas de realidad. nomearme o 13, non me acordaba xa do Lightning e tal. Con Lightning aí, sí. Bo corredor, de xogo, en plan, que era un Sí, corredor sí. era famoso, non? Pola idea de só tiñas que pulsar un botón e seguir adiante. Sí. Creo que había algún vídeo de xente só co stick movéndose para adiante, pasando o xogo. Non exactamente así, vamos poñer, pero algo así, sabes o que quero decir? Non sei. O problema tamén é que tarda bastante en ter un Final Fantasy novo, non? Además temos en paralelo o desenvolvemento do remake de Final Fantasy VII, que pronto teremos pronto, cando é o mes de que sai o 29 de febreiro. quedan uns meses, non? E temos este desenvolvemento, non sei se se van lastrando un a outro, non sei se cando acabe Final Fantasy VII que pasará, non? Porque estos son 3 xogos, xa sabemos. Non sei que pasará, non sei se farán Final Fantasy máis rápidos, non é posible facer Final Fantasy máis rápidos, non o sei. Pero teño certa curiosidade por ver un pouquiño o Agora mundo de Final Fantasy por onde vai tirar. está nun momento complicado, creo, Square Enix, porque están a facer franquías novas, en plan Harvestella, Valkyrie Elysium, están, bueno, probando cousas, rescatando outras do pasado, sacando moitísimos RPGs, pero non lles parece funcionar ningún, e aínda así son capaces de sacar todos eses xogos e ter en simultáneo dous Final Fantasy a vez. Dos Final Fantasy tochos. Sí, triple A Eh, absolutos, non? Sí, con Final Fantasy XVI parece que sí que a cousa saiu ben, non sei se canto se pode aplaudir a nivel de vendas e produción e tal, pero ese nivel de excelencia, bueno, eu creo que aínda falta quizáis un xogo máis. No 17 poderemos quizáis dicir que é un xogo máis redondo, pero como digo, vendo o pasado recente que tiña Final Fantasy coas dúas últimas entregas, creo que en realidad é un paso bo e interesante, aínda que non fose o mellor que imaginábamos antes Sí. de que saíse. Alén das críticas puntuais, das misións secundarias, de cousas concretas, é certo que o xogo vendeu unha burrada. Hai moitísimos fans do xogo, ves
o sea, hai moita fanbase, non? De xente que defende o xogo, que defende tal, que sae, non? En manada. En ese sentido, pois parece que sí que están triunfando, non? Como podríamos decir, os Square Enix. De todas formas, unha compañía rara, nos últimos anos, Square Enix, eu vexo algúns, como se di, van dun lado a outro dun pouco extraño, non? Non é, por exemplo, Capcom, non? Que sabemos o que está facendo, ten as cousas moi claras dos xogos que foi sacando, atopou o seu nicho, atopou o seu motor gráfico. O Final Fantasy XVI que está co Luminous non? Non, foi un Ten motor propio. Pero non é o Luminous, Crea- non é o motor propio que están non, traballando que- eles. Crearon un motor propio só para o xogo. Vale, curioso. Entón non sei, é unha compañía un pouco extraña. Acordaste, o sea, non sei se lembrades que hai uns meses se falabas de que igual a compraban, de que era unha das compañías destas de que se falaba de si Xbox, Microsoft compra ou Sony compraba Square Sí. Enix. Non sei, sí que parece un caramelo, non? De a Sony ou algunha destas de dicir, é unha compañía con moitísimos títulos, que non acaba de atoparse, que sí, que funciona, pero non sei, a mí me parece atípica que daqui a 4 anos, 5, non me extrañaría que fose mercada por unha mellor tipo Sony ou Microsoft, non? Isto é evidente, como moi los, parece como moi, sí, evidentemente, pero non o sei. Non o sei, a verdade, cal é o punto de Square Enix agora mesmo no mercado. Porque así como saca así como sacou Final Fantasy XVI que triunfou en vendas, tamén tivo cada hostia nos últimos tempos agradable. Sí, foi na mítica chamada cos inversores. Creo que foi a de xaneiro ou a de abril deste ano, ou marzo. Como que fixeron iso, un repaso de Tactics Ogre, Valkyrie Elysium, o sea, todos os xogos, Octopath, tal. E que son xogos que ti ves e pensas un pouco neles e dis, joder, parece que están chulos, seguro que máis ou menos funcionaron ben. E non. A maioría para o pozo. Non sacan nada de aí. E están confiando en que, bueno, os Final Fantasy grandes salven un pouco a papeleta. Pero un Final Fantasy así sai cada 4, 5 anos. Entón non podes E agardar un iso. Babylon Fall cada Babylon canto Fall. de Square Sí. Enix, porque isto tamén é Square Enix, máis Platinum Games, non? Máis Platinum Que Games. ten tela, Bueno, outro exemplo desastroso de Square Enix é Outriders, o Looter Shooter, que saiu en 2021, creo, se non lembro mal. Os desenvolvedores, os de People Can Fly, falaron aí unha semana, unha cousa así, dicindo que aínda agora non recibiron royalties polo xogo. O sea, aínda non dá beneficios o xogo. A estas alturas xa non vai dar. O sea, perdas completas. Interesante, dende logo o tema Square Enix. Eu alégrome, porque tivesen un xogo que realmente pois funcionou no mercado, a nivel críticas, pois non sei que ten media crítica 88 creo que ten. Bueno, pois mira, evidentemente un xogazo, non? Eso ten así, eso está basado, xa sabes, nas notas dos usuarios por un lado, nas notas do outro, aínda que esa review bombing se acaba así, máis ou menos, igualando. Gustou. Iso é evidente. Bueno, Ana, non sei ti se queres abrir aí unha espita e falar de algo da industria do videoxogo, que falando de Square Enix, falando de cousas así, parece que estamos nun novo capítulo da industria, non sei, estamos ante milleiros de despidos en moitas empresas, de proxectos que se pechan, proxectos que se abren e tal. Pero eu si noto un ambiente un pouco enrarecido na industria do videoxogo. Vexo certas actitudes dos monopolios, vexo decisións arbitrarias cada vez máis potentes, vexo China que avanza, vexo, non sei. E non sei se todo isto está fiado, ou decir, non sabes o do efecto mariposa, non? Un despido en Xapón provoca a cancelación dun xogo en tal e cual. Non, máis ben unha casilla en vermello nun Excel provoca Provoca un máis tal, ben. non? Eu penso que máis ben é algo así, en Xapón ou onde sexa provoca tal. Pero si, non, estaba pensando agora nisto cando estabades falando de Final Fantasy, de como fixo o xogo, como fixeron os anteriores, e estaba reflexionando un pouco que parece que a día de hoxe o teu xogo, cando mencionaste Outriders, ou o teu xogo peta ou vas ao carallo. Non hai unha vía de medio, parece, ou sexa, ou o petas ou como te quedes a tal, non consigues flotar nin de coña, entón esta industria que nos está quedando bonita nestas últimas semanas. Bueno, nesta última semana, nin semana, 6 días, dentro sobre esta semana pasada, que hoxe mércores, non sei se debería dicir isto, pero Charlie, descúlpame, pero
está sendo un momento bastante complicado. E eu pensaba que menudo annus horribilis, se di, non? Para a industria, e agora que Juan comezou a mencionar todos os xogazos que saíron este ano, vaime dar moita rabia cando Geoff Keighley suba ao escenario dos Game Awards e diga "Buah, menudo ano maravilloso na industria do videoxogo", cando temos un montón de xente, milleiros de persoas agora que nos últimos días ou acaban de perder o seu traballo ou están en risco de perder o seu traballo, porque todos os días están saindo novas de estudos ou de publishers, bueno, como se diga, que están tendo que botar a xente á rúa, sexa por unha casilla en vermello nun Excel, sexa para non perder os dividendos dos accionistas, sexa para protexer a viabilidade dun estudo, pero ou sexa porque o mellor vimos dun período no que se contratou a xente de xeito brutal e agora mesmo pois hai que facer recortes pois porque as cousas non están acontecendo como deberían acontecer. Ujú. Temos moitos estudos que nos últimos 6 días pois deron anuncios que non nos gustaría ter que ler. Temos Mediatonic, Creative Assembly, Team 17, Naughty Dog, hoxe, Epic Games, Ubisoft tamén. E tamén penso en canta diferencia hai, e isto xa mellora un pouco saírse dos videoxogos, pero canta diferencia hai en como funcionan as cousas aquí en Europa, ou ao menos en Reino Unido, e como funcionan as cousas nos Estados Unidos, porque en Estados Unidos anuncian que teñen que facer recortes e o día seguinte xa non podes volver a entrar na oficina. Ou aos 5 minutos tes unha persoa de recursos humanos acompañándote ata a porta da oficina. Sen embargo, aquí anuncian que teñen que facer recortes e a xente sigue traballando ou se queda nun período así sen facer nada, pero seguindo cobrando ata que se saiba onde se lles reubica ou canta pasta se lles dá para que marchen, para, Ujú. bueno, para despedilos, entre comiñas. Pero pero sí, é un tempo bastante complicado, non sei se a industria está saturada, non sei se que os videoxogos xa non son o que eran antes, se proxectos faraónicos, se que non hai capacidade de absorción para tanto videoxogo ou o petas, es un deses 3 xogos ou 4 xogos que están nese mes, es un Starfield, un Baldur's Gate, un Zelda e 2 máis ou nada. Non Ujú. sei eu como vos o vedes dende fora. Eu Eu estou un pouco comparto, acojonada. comparto esa idea de ou todo ou nada, non? Últimamente, non? Parece que o petas, inda que sexa unha semana, vale? Xa non Mm, digo un mes ou un ano, tes que petalo, pero tes que petalo nun momento de éxito, sabes, aparecer rapidamente como unha bomba, non? Como unha bomba nuclear, lánzala e logo xa se perderá, quedará radioactividade ou non. Pero é certo que sí que se percibe un pouco iso, non? E penso que xa houve exemplos pasados, non? De como cousas como Days Gone, que falaron del como un fracaso. Un xogo normal, decente, que sí, vendera o que tiña que vender e quedou como un absoluto fracaso. Vendeu no Sony como unha cousa absolutamente anodina e fora un éxito realmente a nivel número, o sea, se parabas a pensar, dis, pero este xogo está decente, non? Eu creo sí, que iso sempre houve un tamén problema, é un pouco o rollo de que ou levas un 10 ou un Sí, 7,5 ou 8,2 non vale, sí. porque sinto por estar sempre falando do mesmo xogo, pero con Mm, Ghostwire Tokyo eu penso que é un xogo excelente sí. e a xente tamén falou del como se fora un fracaso por non sei que Ujú. do combate. Sí, eu Cando é creo un que hai xogo unha excelente. petición concretísima do público tamén de buscar sempre a mestría, non? O dicir, ou usais da praza nos sombreiros da xente ou non sais, non? Ou morres polo toro. E Eu sí que eu me só eu parece... só perdón, só Sí, sí. xogo xogos de TED e só follo con modelo. É un pouco esa tónica de Sí, folla modelo, xogo de TED. sí, Perdón. que non sei, recoñezo que o sea, sí que vexo a industria un pouco nese pao, non? De éxitos ou fracasos, non hai, é moi Sí. difícil atopar algo no medio, ou polo menos a percepción de algo no medio, que logo si hai, evidentemente, ten que haber algún, pero non parece que teñan ese brillo que tiña antes, non? Algún destes indies, non? Automáticamente un indie se triunfa é un exitazo, sabes? É unha barbaridade, é unha cousa tolísima que se volveu xa, todo o mundo o coñece, todo... Non sei, Sí. non sei, boto un pouco de menos, pero creo que xa viñamos desta idea anterior, creo que decir, xa pasara, isto estaba pasando, o mellor é que tardamos en velo, pero quero decir que parece que os estudios están atados a isto, non? A o éxito absoluto ou o fracaso absoluto. En ese sentido, pues vemos proxectos que non chegan nin a sair,
ou que se cancelan nun momento dado porque así ten que ser, porque eu creo que saben que non vai ser un éxito absoluto, e xa din, pois para sacar algo que queda aí no limbo, nin o sacamos, xa. É terrible. E me parece terrible o sea, é unha barbaridade, non? De non sei cara onde imos na industria. E logo, que creo que nos últimos meses tamén, creo que hubo unha especie de algarabía sobre o tema de novo da guerra de consolas entre Sony e Microsoft, que volveu estar como que nunca vin. Eu vin o lanzamento de Starfield e nunca vin, o sea, había tempo que non vía este rollo tan visceral o sea, vos viste, o sea, supoño que vistes o linchamento ao xornalista este de Mary Station que lle meteu un Ai, por cinco favor, e pico. lembrao, porque aquí Nada, cada 2 por se alguén semanas non o pasa tanto sabe, que un xa... contexto. Eu creo que isto foi Voz Populi e todo o mundo viu. Saliu Starfield e un xornalista, un crítico en Mary Station, pois lle cascou un 5,5, 6, 5,5, mellor. Non sei, bueno. 5,8. 5,8, Joder, Juan, de perdón, verdad, o perdón. sea, ata os decimais, colega. Meteulle un 5,8, vale? Un xogo que está aprobado, pero que el día el dicía nunha crítica que tiña... Aquí hai un punto que quero defender a favor deste rapaz. Eu non o coñezo de nada, nin tal. El argumentaba bastante ben o que el sentía nesa crítica. Quero dicir, o sea, non era só meterlle unha nota e de repente deixalo correr, non? Ou facer sangre por sangre. Eu vía, é certo que a crítica era moi dura, pero estaba argumentada a nosa opinión, non? E aquí eu creo que neste podcast, e a maioría da xente que nos escuta sempre fomos defensores un pouco de que isto, unha crítica é unha crítica, que ten que ser subxectiva. A obxectividade é un falso amigo do xornalista, como se di, non hai un sobre todo a hora de facer un análise dunha obra. Están as túas sensacións e como as vives e o que ti as percibes, punto. Bueno, o sea, meteronlle un linchamento digital e tal, e volveuse poñer en práctico o tema das consolas, que se odiaba a Sony, que se estaba a favor de Sony, que todo o que salía de Xbox mal, que Mary Station estaba comprada, non sei que, bueno, Por unha serie de favor, cuestións moi bravas, non? Se queredes ver a defensa, unha defensa moi interesante que fixeron deste artigo e de todo isto, por ampliar, que nos podemos falar disto tamén. Hai un programa de, bueno, sabedes o podcast este Jordi Wild, o de... Como se chama? Onde vas? Onde vas? Wild Charlie, Project. onde vas? The Wild Project. No, eu non creas que vexo moito, pero saliu un día... Non, pero onde vas con isto? No, vou a que estaban dous Esmeri Station falando con el, que son habituais colaboradores do programa. Creo que un era Salva e outro era... como se chama outro? Jordi tamén pode ser? Non lembro o nombre do outro. Non o sei, bueno, son os dous Joder, de Juan, Esmeri tío, moi Station. mal. Quero dicir, eran dous traballadores de Mary Station, Salva, que foi xefe de redacción, unha persoa importante dentro do medio, e logo estaba outro rapaz que xa facían a taberna, o podcast que tiñan en Mary Station. Bueno, da igual, son colaboradores habituais deste The Wild Project. E saliume en YouTube esa parte, non? De dous Mary Station falan, e eu dixen, joder, vou ver a ver que opinan eles desto tal. E parecía moi cabal todo o que eles opinaban, incluso a defensa que facían desta persoa, non? De decir, tío, o que lle pasou a este rapaz é infumable, e nós creemos que o mellor ese xogo merecía máis nota, non? Dicían, ou para a miña opinión, sempre, e iso é importante. Pero vi, a raíz disto, non? E non por falar de Starfield, sí que vin o tema de Xbox versus PlayStation, como había tempo que non o vía, non? Ese odio latente, en de temos este xogo, fuck you, non? Os jodéis e mira Starfield, non? E en plan, pero que un puto xogo, sabes? O sea, non sei, esas defensas a ultranzas das marcas, non? Que non lles importas, non lles importas No te la vas a follar. nada, cero, sabes? O sea, e non o entendo. Non sei vos que opinades, Juan, o tema, ti vivíchelo, ti traballas Exacto, nunha eso páxina. quería preguntar eu. Ti traballas nunha Que- páxina e ves os comentarios. Por que Sí. este rollo visceral de repente, este revival das guerras de consolas? Non entendo. Non acabo de entendelo, tío. A min todo isto faime moita graza. Non non lembro exactamente, bueno, sí que sí que puxeron comentarios dicindo, bueno, un onte ou hoxe puxéronme un de sí, porque os maletíns son non sei que. A min todo iso faime graza porque non É que non non hai maletíns, e non. sí, non hai Ah, como que teño unha barrera moi grande que non podes romper con ese tipo de comentarios contra min. É dicir, teño tan banalizados esos comentarios de son letras e un calquera, non sei quen está escribindo, que non é verdade o que está a dicir, que paso completamente. Pero, por exemplo, no caso do rapaz de Mary Station, eu coñezo personalmente porque fun a dúas viaxes con el. Eh, é un rapaz normal.
Seguro, claro. É que vai camiñar cos mansos, evidentemente. No, pero bueno, entendo que quere decir que non é o típico, podía ser un Non, crítico sí, que non é extraño, un podía ser un hater, que non Carlos é Bollero un... do cine ou podía ser alguén extraño dentro da tal, pero un tipo Sí. que entendo que decir podía ser calquera de nós, quere decir Juan, en poucas Sí, palabras. Vale. o que quero dicir é que falei moito de videoxogos con el, falamos, a ver, estivemos nun avión de volta dende Serbia a España varias horas, o sea, tivemos moito tempo do que falar dos nosos traballos, do que nos gusta e tal. Compartimos hai un sentimento similar e respecto a certas sensibilidades na industria, do que nos gusta, do que nos parece ben, mal, é un tipo que se puso esa nota é porque pensa así, e falei con el cando lle caeu todo este hate, falei con el por WhatsApp e díxome que era complicado para él nese momento, porque claro, metíase en Twitter e comezabas a ver toda a cantidad de merda que lle estaba a caer, pero dicía, díxome, ao final eu estou ou tento estar tranquilo porque sei que o meu traballo foi honesto. Eu incentiveille ese pensamento de tío. Se ti tes claro que esa é a túa opinión, está argumentada, non lle falta ese respeto a ninguén, aquí pode ver o puto papa dicir misa que non pode dicir nada máis. E a xente ten esa pretensión de que tenga potestade de saber do que pode falar ou non dun xogo que cando saiu esa nota, por poner o exemplo da nota de Mary Station, o xogo non saíra. Ninguén podía saber como era o xogo realmente máis aló da xente que o analizou. Entón, xa só con ese argumento, máis aló de que este ben ou mal dicir esas cousas tan mal, é que non podes falar, non podes abrir a boca. Pero a xente ten esa necesidade, como dicías ti, visceral, de hai algo por dentro que é incrible, pero isto aplícase para outras cousas na vida, nos deportes, no fútbol, na política, que é como a xente non é capaz de dominarse. Non sabe adestrarse a si mesma e dicir, isto non pode sair de min. A xente ten que elexir un E equipo, é a ademais- futbolización de todo. No, e ademais é rajar a vida persoal totalmente, non? Eu acordome dunha película, bueno, seguro que coñecedes, la de Indomable Will Hunting, non? Hai un momento en que o rapaz, Sí. non, cando está falando con Robbie co Williams. psicólogo, con Robin Williams, como le dice, que crees que por un lienzo que me viches aquí dibuixar puedes rajar mi vida arriba abajo, non? Que lle decía algo así, non? Porque outro, en plan, decía todos os problemas que tiña él, non? Como un contraanalizando, non? É certo, non? Que hai xente que porque ti escribiches un artigo en internet ou fixeches un análise ou o que sexa pode destruir a túa vida de arriba abaixo, non? Insultarte, dicir o que és, como és, o sea, facer unha psicoanálise freudiana é como en plan, pero por favor, pero se só é un análise. O sea, non me podes coñecer a mí, non tes dereito. É que non sei ata que punto ese dereito, non? Ao insulto bestial de tal, do traballo de alguén, de... Non sei, nunca entendín esta parte de internet, Eu estou seguro de que debe haber estudios e moitos papers falando do comportamento da xente na rede, deste anonimato puro e duro, non? Pero que estou convencido de que ás veces non viña nada mal os foros o tema do DNI o número, de verdad, o nome persoal, porque que non entendo a descalificación tan doada que hai nesto, non? E creo que eso todo, ao final, volvendo ao principio, xera esa industria tamén, non? A industria lê estas cousas e o mellor, a ti como xornalista non importa, pero o teu xefe o mellor sí que ve que iso é importante, sabes? Ese comentario ou ese ou incluso a propia industria favorece estas como se diría, estas dicotomías, non? Estos enfrentamentos públicos e tal. O mellor a industria, o mellor Sony quere que haxa Sonyers, Microsoft quere que haxa xente de Microsoft que sexa unha auténtica hooligan, non o sei. Os equipos de fútbol por moitos anos que pasaron segue habendo hooligans, non? Quero dicir, o sea, o mellor é que sempre interesa, non? Que haxe este tipo de público. Non vexo que fagan excesivos esforzos en educativos nese sentido, formativos, non? De decir, oye, Eu non sei, é que, no pelear, tampouco... sabes? Como decía Cecilio G, no pelear, Non pelearse. ¿sabes? No Eu pelearse. non penso que iso sexa unha responsabilidade das empresas, sexa favorecer iso ou non favorecer iso ou regañarlle a xente. Agora, eu penso que a nivel laboral a nós non nos beneficia. Unha empresa diría, joder, isto lle afecta aos meus empregados, non nos beneficia, porque a xente alégrase do que está pasando na miña empresa. Os xogadores se alegran do que está a pasar, de que haxa xente que este a perder os seus traballos agora mesmo. Iso é bastante heavy tamén, Que hai xente que ten É fillos, moi que hai loco, xente é que moi tal. loco. É
E hai loco. xente que se está alegrando e hai xente que di, ai, que xa o sabíamos, e que isto foi porque non fixetes X, Y e Z e os desenvolvedores Sí, non no. sei que. Que Sí, carallo no? te En pensas, plan, tío? Se xa, sei de porque verdad. fracasou seguramente deste xogo. Non estiven aí, non Verdad, son desenvolvedor de videoxogos, pero podo é que dicirche exactamente eu xa o ia que... avisando porque eu xa vin que non sei que, ai, sí, Cari, venga, pois monta tú a propia empresa e vemos a ver que tal Claro. te vas se o sabes todo. Pero a xente feliz, e se Juan o día de mañán o despiden, pois a xente que lle deixa comentarios dirá, pois que guai que despidan, jaja. É que mira, teño aquí diante un comentario que me deixaron hai unhas semanas. Uf. Juan San Martín, escribe de lo que sabes, puto ignorante, chupa pollas, que no tienes ni idea de lo que hablas. Seguro que tú Pero eres de los que escribía reseñas positivas del Cyberpunk después de su lanzamiento para no admitir que te han estafado. Vida Extra parece que solo contrata discapacitados psíquicos para Ai, por desgravar. A Tú min ves, estas é que cousas fanme moita graza. Eu teño capturas disto e esta paso merda, pero non polo é, non é polo grupo esa, de non amigos pode porque ser, faime tío. graza. Non pode ser, tío. Pero no, eu Non é collo isto normal que alguén e eu é que banei alguén o comentario. é que alguén Vale, diga a iso. persona, podes banear a persona. Sí, sí, o tipo Que xa non alguén ten conta. escriba Esa iso nun conta non a foro. ten. Pero que alguén escriba iso nun foro é de enfermo mental, tío. En plan, ti tes un Sí. problema moi fodido na túa cabeza, rollo de que clase de insultos son eses? Que clase de... Mentalidade Tal. xocas, tío. Non sei. A miña Mentalidade xocas. Non sei, tío, para min é moi superior, sabes? O que quero é un tipo como descargando a súa ira que quero ver. Que problemas tes na túa vida para sentarte diante dun teclado, sentirte con ese poder de decir, bueno, logo xa, os insultos, chupapollas, discapacidade mental, non sei que tal, o sea, puro... Este señor non teño probas, tampouco dúbidas de a que partido vota, vale? O sea, non teño ninguna dúbida sobre a súa afiliación política. Pero, tío, en plan, de verdade, o sea, ese odio que tes, ten que, sabes os bultos de Homer da ira que se llevan acumulando aquí? Supoño Sí. que, claro, se non escribe iso nun foro, vanlle salindo aquí e, claro, ten que expulsalo de algún xeito, non sei, elixiu o foro de Vida Extra Eu penso iso do tema de Homer, que un pouco que dicías ti, o visceral e tal, pero é como moi prehistórico, moi animal, moi primitivo pero tío, é como dicir, como teño ganas de mexar, mexo en riba porque non aguanto. Sí. Sabes? É como, contrólate, pavo. non escribas, non digas esas cousas. Porque podes equivocarte unha vez e dicir, buah, pois vou dicirlle isto, de repente ves as consecuencias do que fas de estás causándolle malestar a persona que lle dis iso. Outra xente discute contigo porque eres parvo, tal. E non aprendes. Quedas a idea de, non, os demais son gilipollas, eu teño a verdade e teño que demostrala aquí, porque están todos trabucados. Ese como instinto Total, animal de non total. podo En fin. controlarme. No, é total, é así. Bueno, non sei se queredes aportar algo máis neste campo, falando un pouco da industria este repaso que Se fixemos agora, sabedes de alguén que busque unha persona para traballar en producción de marketing ou en Podes xestión de poñervos en contacto proxectos ou xestión de marca, pois avisádeme, por favor. Gracias. Tedes a Quero Ana, seguir bueno, facendo Ana- trailers, tío. Pois Ana bichedes, queixa, non Ana está comentamos nese na momento, gruta. Ana está nun momento espera. extrañamente feliz, pero Non comentamos na gruta. Ti bichedes, porque non había gruta, pero ti bichedes que trailer de gameplay tan bonito no que estiven traballando 7 meses. Non o bichedes. Serdes tan perras que non bichedes o puto trailer que xa ten máis de 500.000 de visualizacións. A mí sinachesmo en exclusiva, tomando unha verdad. cervexa. É verdad. eso Sí, é pasou, verdad. eso pasou. Bueno, Isto que bueno. que non sirve de precedente, que creo que a primeira vez na historia que Ana nos ensinou algo É que era antes meu de bebé. tempo, Pero era Pero Moi que antes, o sea, celosa. a primeira vez de historia, que queda aquí por escrito e por audio, que foi a primeira vez que Ana non nos filtrou, nos lo ensinou aquí, na súa man, sabe, rollo de, no, isto non se pasa, isto é aquí. Exacto, de, sí. Se vas fumar, perdes o tú, bueno. A que agora é Coca-Cola. Pero que Pois- bonito. Que música do... No. Que música do Nubia Azul. Que non me cambies de tema. Precioso. Pero mira, Trailer? por facer un último apunte co tema dos despidos e tal, Sí. un caso concreto foi o de 2K España, que hai uns meses sí. fora todo Dios. É que os estudos nacionais, o sea, as oficinas nacionais xa dun tempo a esta parte xa hai unha tendencia que están desaparecendo e se están bueno, non me sai a palabra, pero que se están disminuindo de xeito brutal. De feito, eu cando estiven traballando, que estiven pouquísimo tempo en Electronic Arts España, era un edificio xigante no que había non 600, pero dúcias de persoas traballando
na división española de Electronic Arts, no departamento, cando entrei eu, quedaban 10 personas. É E que seguían despedindo. Estaba ese mesmo verán, estaba pasando a guadaña por Ubisoft e por outros estudios bueno, por outras Sí, sí. compañías, Sí. divisións Con nacionais. con Ubisoft pasou, Sega un, non ten España xa, por exemplo, e non fai falla. É é unha que a, pena. a cousa de 2K a min pasoume porque tiven que ir a Londres a probar o Lego 2K Drive. Eu tiña un fío de correos electrónicos falando coa responsable en España e de repente non me contestaba, quedaban como 2 días para ir a Londres, eu non tiña os billetes nin nada. E de repente foi como, non, é que estamos todos despedidos. Pero da noite a mañá, porque Take-Two considera que a división española, a francesa ou a italiana, o que sexa, non lle dá a rendabilidade que queren, e Unha logo ves, casiña vermella nun e logo Excel. ves, Fora. claro, a seña verbeña, e logo ves Pois a xa conta está. de Twitter desta persoa, da responsable de 2K Ah. España, facendo un repaso de todas as campañas de promoción tan boas que tiveron con WWE, con NBA, con non sei cantos xogos, que funcionaron ben e como agora non o vas ter iso porque van ser campañas promocionais a nivel mundial nas que tas o tes que subtitular ou non, que veña feito, e non tes un produto adicado a cada rexión. Entón, Ujú. vendo isto, vendo que falo eu cos meus compañeros xornalistas de videoxogos e de xornalismo en xeral, é como unha sensación de o sector en xeral non hai forma de gañarse a vida de forma digna e as empresas están procurando coller o Excel e dicir, vale, cal é o número mínimo de traballadores que precisamos para que o produto saia. Sí. Ujú. Xa sexa unha revista, unha páxina web, un videoxogo, o que sexa. Sí, Son totalmente. 5. Totalmente. Son 5. Podría ser mellor con 10. Pero con 5 sae, non? Sí. 5. Opinión impopular. Sei de quen estás a falar, Sí. de quen persoa estás a falar, e opino que as empresas de videoxogos gastan demasiados miles de pavos en influencers. Iso é Porque certo. eu sei o que eu Seguro. lle paguei a El Rubius e a outro un señor especial que xogaba Fortnite, que xa non me lembro como se chama, que era andaluz ou algo. Mira. Eu sei canto Outro... lle paguei por 2 horas da súa vida. E iso paga o salario dunha persoa e media un ano. É que... É que... Bruto, non neto, bruto. Por 2 horas. Hai un mes houve un evento para probar o Spider-Man en Londres. O Mm, Spider-Man 2. Foron os medios. Nós en mm, concreto non fomos, mm. por outros motivos. Pero aí non sei cantos influencers foron, eh? Pero rollo, xente que ten unha conta de Twitter e máis ou menos lle vai ben e xa está, influencer e pa dentro. Adentro, non? Sí. Eu creo que esa é unha burbulla. Levache tempo falando de burbulla dos influencers, non sei que, de realmente canto compensa que son. Eu creo que estaremos pronto nun... De aquí a pouco estaremos nun punto de nicho, de que hai tes que tamén buscar, igual que non pos un anuncio de videoxogos, deixame pensar, non sei, canal historia. Igual non é, decido un canal random que non teña ningunha, non sei, o sea, se A ti dos. fas un xogo de historia, ou un Age of Empires, probablemente queres que este no canal de historia, vale? Por exemplo. E non no de cociña, vale? Sí. Pois eu creo, supoño, que en algún momento empezarás a facer o nicho dos influencers, non este rollo de abrir a man a todos e deixar 50.000, 60.000, 70.000, 80.000 euros nun influencer porque sí, porque crees que ten moitos seguidores e iso chega. Dende logo, o tema da pasta dos influencers, eu creo que iso sí que é unha burbulla que ten que, a nivel publicitario, en xeral, é un tema que pertence ao marketing e tal, que ten que estoupar porque, vaya, non ten ningún É que sentido a se día de cobra hoxe non o vexo problema é impacto que logo a día de hoxe ou lle pagas a unha persoa para que xogue o teu videoxogo en Twitch ou non o vai xogar, non o vai tocar. O sea, están tan acostumados a hoxe xogo este xogo que me pagou tal, mañá xogo este xogo que me pagou non sei que, pasado mañá xogo este xogo. Xa non hai xente que xogue xogos porque lle apeteza. Con isto lembro un chío que fixera, bueno, agora xa non sei se chama chío, pero me entendedes. Un chío que fixera Rubius cando saiu Zelda Breath of the Wild, que dicía, ninguén me pagou para dicir isto, pero este xogo está moi guai, non sei que, non sei canto.
O sea, ata é sorprendente que alguén non lle pague por dicir algo positivo dun videoxogo. Eu creo que quedan eu creo que vai haber un boom nese sentido, non? De novos creadores que teñen que empezar a facer outras cousas. Creo que, por exemplo, Juan, non? Que un dos que creceu nos últimos tempos, en parte porque vai un pouco contra isto, non? Tanto te xogo un xogo de Play 2 como fai outras cousas. Alex el Capo creo que se mantivo moi ben na cresta esa de seguir gañando cartos e ainda así de cando en vez de subir o que lle dá a gana. Está estes días subindo The Legend of Dragoon, en plan xogando en emulador, creo que ten por aí algunhas runs do Isaac, non? Ten que estupar esa burbulla de algún xeito e xa. Eu vexo moi pouco contido xa de youtubers en xeral xogando videoxogos en tal, moi pouco, certamente. E creo que están nun punto tamén de que se é demasiado parecido á tele, están imitando, eu, por exemplo, Ibai, eu teño a miña teoría sobre como se di, a caída en libre, que igual os números din outra cousa, pero de verdade que o nivel de contido de Ibai pareceme ridículo a día de hoxe, en plan, que a maioría dos eventos que fan e tal, pareceme absolutamente ridículo. A dar as campanadas, todo isto, a mí pareceme que me parece absurdo, porque ao final estás invitando a tele, eras como, iba a ser a nova xeración de contidos, tal, e están dando as putas campanadas con Ramón García. E que para mí iso sempre será como el... En plan, sabes de tú eras el elegido, el que iba a cambiar todo, ¿no? Anakin e tal, o tipo ali queimándose, ¿no? En plan de, pero se estás dando os campanados con Ramón García, ¿no? Que mierda, e Gran Prix, lo verá. Non podo. En fin, volvendo a outra cousa, xa, ¿no? Cambiando de terzo para o programa. Eu tive un verán moi... Vou falar do meu verán. Nos desviamos. Nos desviamos de flipar, perdón, pero nos desviamos de flipar, encantoume. Pero está ben, no, este é un podcast novo, é unha nova etapa, aquí falamos do que sae. Falangullo bonito. Tive un verán moi bo a nivel videoxogos, a verdade, podo dicírvolo así, paseino moi ben. Tiven o tempo xusto, pero ao mesmo tempo puidan así disfrutar polas noites e tal. Tiven 2 xogos en concreto que xoguei este verán e que gocei bastante. Un é o Blasphemous 2, ¿no? De Gaze Kitchen, e outro foi o Sea of Stars, vale? Vou falar de Blasphemous 2. De Sea of Stars algún día comentaremos algo, pero bueno, recomendado, se credes un JRPG destes antiga usanza, pois é un bo factor nostalgia. Blasphemous 2 é un xogo bastante bo, que tamén podo dicir que é así, empezamos así, crítica, bastante bo. En plan, xa podo... Quiso que un 8, non sei, canto é un bastante bo. Non temos aquí as estrelas nin as notas numéricas. Gustoume bastante, gustoume moito porque fixo-me ilusión ver como un estudio pequeno, certamente, cando empezou con Blasphemous tivo un éxito, un pelotazo, e soubo aproveitalo, soubo reconducir e soubo manter ese nivel de que non se te vaya a olla, non intentes cousas moi tolas, mantente, fai a segunda parte do teu xogo, que é o que quere a xente agora mesmo, e logo xa se verá o que faz, e iso está moi ben. Pero Blasphemous 2 é a típica continuación destas que corrixe todo o que era un pouco excesivo en Blasphemous, non? E falo dos pinchos, que todo o mundo recorda, e todas estas cousas. Non sei se vos xogastes o Blasphemous o primeiro ou o 2. Non. Bueno, evidentemente bebe deste Metroidvania, vale? Deste tipo de xogo. E este segundo é moito máis Metroidvania, non? Nese campo tes 3 armas en vez de unha, bueno, cambia un pouquiño todo, as magias están demasiado o mellor, como digo eu, pero é un xogo que pasei realmente ben e sobre todo creo que amosa esa idea de novo que tamén triunfo absoluto, de novo estamos ante toda a prensa, toda a crítica upando o xogo, non? De non hai medias tintas, podía ser un fracaso, non, foi un éxito absoluto, eles tamén están flipando. Por certo, o CEO de deste estudio de Game Kitchen é agora o presidente de Dev, non? Se a memoria non me falla, creo que foi escollido agora como presidente de Dev. O cal creo que está ben, porque tes un tío que evidentemente sacou un pepino de xogo que está pois apoiando este sector tamén así, o tema do Estado, e eu creo que todo ese tecido asociativo, pois oxalá alguén poida entrar aí, poida pedir consello e tes polo menos a un presidente que dende logo, non digo que anterior estivese mal, que eu non me meto nestas cousas, que a mí ni me vai ni me ven o tema de Dev, pero creo que interesante que un tipo, un CEO deste calado, e sobre todo ahora que estará intentando, supoño, subir na industria dun xeito moi particular, a base de éxitos, pois tamén decida apostar polo tecido asociativo e bla bla bla, non? Manter esas portas abertas. Non sei como é el, non sei se é majos, non sei como será, pero vaya, sacaron un bo xogo,
E iso ten moito mérito nestes tempos, sobre todo cando hai expectativas, porque as expectativas son terribles nesta industria, todos o sabemos. E Blasphemous 2 cumple exactamente con todo o que se lle podía pedir. Eu sei que hai xente que dirá, me gustaba máis el primeiro, seguro, bla bla bla, pero eu creo que sacaron un bo xogo. E vou non poñer por aquí detrás, creo que teño por aquí aberto, podemos así. Podedes, pero podería desvelo na xente. E mantén esa estética que eu creo que é o que fai algo moi interesante que xa facía primeiro, que é aproveitar a propia cultura que un ten. Esta xente de Sevilla, iso non tal, e recuperan, estaban xa no primeiro xogo e recuperan pois todo iso. Espera, que teño que darlle play, senón non vai, como digo eu nestes casos. Streamlabs, moi ben, e para que se vos ver tamén que se vos vexen a vosas caras. E nada, bueno, xa se va da Semana Santa, religión cristiá, todo isto, pois Blasphemous bebe disto, este aspecto moi bonito, impresionante, o pixel art do xogo impresionante. O do pixel art eu creo que debería haber unha carreira na Universidade de Compostela que sexa esta movida de pixel art. Todo 4 anos estudando pixel art para facer arte, deseño e a de Dios, porque a min flípame. O sea, eu xa sei que aquí non son neutro, eu son fanático dos pixel art e en Blasphemous flipas o punto que se chega a facer, non? Que curiosamente Sea of Stars tamén bebe deste carácter pixel art, pero totalmente diferente, non? Que é bonito. Estes días cando estaba xogando os dous dixen, joder, que cousa chula, que dous aspectos gráficos tan diferentes baseado no fondo na mesma base. Bueno, Blasphemous ten un aspecto, o sea, aproveite esa cultura que les teña, evidentemente a cultura sevillana, porque nós podemos pensar aquí en Galiza, non? Que temos, evidentemente, vemos de episteme apostólico romano, no? E o cristianismo, e iso que temos a catedral de Santiago, o camiño, e bla bla bla, pero ti vas a Sevilla e ves que hai outra, ves como se vive a religión cristiana de outro xeito, evidentemente, non? Non sei se estivestes algunha vez por Sevilla, por Andalucía, pero é outra cousa, evidentemente é outra cousa, e como se vive a tradición dali é outra cousa diferente, non? E creo que neste xogo pois o demostra, e viven diso, non? O sea, saben aproveitar o seu, que é algo moi importante, e creo que non pasa en todos os xogos que se centran, é como se tes un xogo aquí na Galiza, non? E faz un xogo sobre Luisiana ou sobre Miami, pois o mellor pode sair ben, non digo que non, non digo que non debas escribir, nin debas facer xogos que non sea do teu lugar natal, de acordo, pero creo que ás veces terías unha base moi interesante se soubeses aproveitar as túas propias lendas e as túas propias mitoloxía, que é o que fai un pouco neste caso pois Blasphemous, e crea un personaxe tan interesante como o penitente, e a historia do penitente e todo isto, diferentes finais hai, bla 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 bla, que non vou entrar en spoilers nin nada, porque ao final Blasphemous podes pasar o xogo sen ter puta idea da historia do que pasou, en plan, é o típico neste sentido si que é de Dark Souls, non? E de todos estes xogos de non sei que pasou, solo sei que fun matando xente, avanzando e matando xefes, e aquí estou todo chetado contra o xefe final, non pasa nada, pero está aí, é interesante o que contan, a verdade que sí. E non sei, de verdade, que guai. Eu alegrome moito de ver unha segunda parte así, de que corrixan os seus propios erros, sempre digo, entre aspas, que teñamos continuacións así, que teñamos Metroidvanias, porque aquí xa sabedes que eu ademais sou un fanático dos Metroidvanias, isto non é un roguelike, pero xa sabedes que eu bebo moito desta historia. É super recomendado a todos os niveis. Ademais, eu creo que tiven a sorte, por certo, tivo público a sorte de que sai a un precio decente, porque os prezos de PlayStation 5 son unha degeneración, que Juan creo que está, bueno, Juan o mellor ten máis sorte, ten algún código máis por aí perdido, pero é unha abominación os prezos de Play 5 estes dos 80 pavos. Eu non quero saber como a xente consume xogos, pero joder, chegalle ben, o de Play 5 e os xogos chegalle moito. Viñamos de Nintendo Switch xa nos queixábamos, pois agora temos os 80 pavos disto, e creo que el Blasphemous está por 30 euros, non? 29 euros pode ser, eu creo que por aí andaba. Bueno, tiña un prezo asequible de saída, e oxalá haber máis xogos con estes prezos de saída, e sobre todo porque vos digo unha cousa, eu creo que Blasphemous chega a sair a 70 pavos, e creo que o 90% da xente que mercou este xogo por 40 ou por 30 pagaría, o sea, pagaría, sabes o que quero decir? En plan, forraría máis, jodería ser outro tal, pero pagaría. E eles sacarían máis cartos, pero decidieron sacar este precio porque unha decisión evidentemente empresarial. E iso é moi valiente. É moi valente pola súa parte, hai que agradecerlo. A verdade, hai nese sentido grazas, porque este xogo podes cobrar os 70 pavos, e xa digo, eu pasaría por caixa. Non hai máis que decir. Xa digo, xogo tremendo. Non sei se tedes algunha pregunta ou se queres comentar algo e tal, pero bueno,
Viva Eu Blasphemous vin, 2. o sea, toda a xente que vin xogar o xogo, o sea, falando do xogo máis ben, eh, era como a definición de secuela de manual, pero ben, non? De Sí, sí, todos os comentarios que vin é o primeiro, pero mellor. sí. E xa tes como un pouco a retrospectiva de se o primeiro era tan bo, todo o mundo dicía que estaba tan ben, Mm. non xoguei, como non xoguei o primeiro, non sei que se pode mellorar. Pero bueno, Ujú. alégrome moito. É o típico destes xogos, non? Máis armas, máis habilidades, máis Metroidvania, máis rápido, máis áxil, mellor nivel gráfico, ves a mellora, non? O mellor, xa digo, tamén hai unha esencia que se perde o primeiro, esa dificultade a veces inxusta, ese control ás veces tosco, non? Que hai certas esencias nestas cousas, eu entendo, ás veces hai certo purismo nos defectos, non? Como tal, e o mellor cambialo volvese outro defecto de outra maneira, non? Mais que un efecto positivo volvese un defecto para algunha xente, estou convencido. Pero eu paseno moi ben. O sea, eu metí unha viciada tremenda, desto de tempo que teño libre, pa Blasphemous. O sea, cando chegaba a casa, encendía a Play e estaba aí as horas que podía xogando a isto, non? Nese sentido, moi guai. Eu, a verdade, pois estou algo hypeado, non podo evitar dicilo polo Spider-Man 2. Juan, Hostia. non sei, supoño que estás neste puto barco asqueroso, pero eu estou Mira, metidísimo con esa mierda, porque vin o último gameplay que sacaron e dixe, eu vale, non sei, dixe, mierda, como que tiña esquecido, como que non o tiña tan, non sei, como que se me fora a olla, e de repente digo, buf, que faltan 2 meses pa esta movida. Volviume como, subíme o tren do hype, pero deste último billete que saca, sabes? Estaba xa o tren, estaba a punto de dir, voume subir a este tren. Joder, vaya pinta ten mira, Spider-Man. falabas antes ti do prezo dos xogos, é certo, ás veces penso, a de cartos que aforrei dende que traballo disto. Claro. Pero que pasa? Claro, xogas os xogos, tes moitos xogos gratis, pero logo cando chega un xogo como Spider-Man, hai hostias na redacción para ver que pilla o xogo. Ese non o pillas, tío, código, Claro, entón, foi o venres pasado, o xoves, chegou o noso código de Spider-Man. Que guai. E o noso xefe foi en plan, bueno, a ver, quen o que? Entón, bueno, pillou un compañeiro. E outro día, onte, o luns pregunteille que tal, como iba o xogo, porque xa tivera aí uns días para xogar. E a cousa vai moi ben. Ui, Moi estás usando información embargada agora mesmo? Sí, porque como o próximo programa é o Está mes que ben, ven, home, dentro dun mes. Bueno, aí pronto, pero da igual, home, que máis da. O sea, decir que Spider-Man vai moi ben, pois non me lo esperaba, sabes? En plan, hostia. Pa iso faloume estre que non? Pois ser o Cyberpunky. super punkio. Mm. Díxome que a nivel de xogador que facíalle facer cousas que antes non habitualmente xa non facía nos videoxogos. Non podo dicir exactamente o que, pero que cousas que el normalmente non fai nos videoxogos en Spider-Man sí que as fai. Mm. E que está a un nivel brutal. Na, eu non sei canto haberá scripteado nestes gameplays, entendo que bastante, vale. Pero é que tamén hai unha forma dos scripts ás veces que é sentilo que está a facer ti, inda que non esteas a facer que ti o sintas como propio, e iso é super valioso, é super difícil, tamén, seguro que nesto está de acordo Juan, que xogamos a xogos habitualmente de terceira persoa, acción, aventura, non? Uncharted 4, non, por exemplo, non? Que hai moito script, hai moitas cousas así, pero estás dentro do xogo, non? Dis, isto ten que pasar así, de Last of Us incluso. Pero bien, sabes, dis, por que non? Sabes, a tope con isto. Spider-Man 4 que é verdade que o que foron sacando loce, pero joder, terriblemente ben, non sei. E logo nós que eu creo que somos fans de Spider-Man, tamén hai un problema aí, non? Que estamos sempre con este xogo que se hai un superhéroe que lle poidas entrar ben un mundo aberto, que mole o primeiro, sempre xa o decíamos, o primeiro, tanto máis Morales, non? A súa expansión xogo como tal, xa era esa idea de teño viaxe rápida, pero vou ir balanceándome por Nova York porque esta movida é a hostia. En plan, o sea, ese balanceo está, hai unha pureza nese balanceo que é como que vale o xogo, sabes? Inda que o xogo fose unha merda, xa só poder facer iso, xa sería como un o sea, a min xa me valería, non? Díxome ademais, joder, non sei. Dime. Que non utilizou o viaxe rápido aínda. E que non ten pretensión de usalo. Porque o movimento é brutal.
Iso é a hostia, poder falar diso, guai. non? Eu creo que recupera a idea de Red Dead Redemption 2 tamén, non? Que tiñas viaxes rápido e ás veces tiñas que usalos, por distancias abismais. Pero tamén había esa idea en Red Dead de perderte co cabalo, de ir ali, non? E ir pola montaña, ir tal, porque pagaba a pena. Había un sentimento que me paga a pena facer isto, porque sei que vai pasar cousas, sei que vou ver cousas, sei que vou sentir algo. E creo que Spider-Man pois pinta a iso, non? A que va a sentir algo, sendo Spider-Man balanceando por aí. E iso é super... Iso é, non sei. Iso supoño que o xogo o soño, perdón, de calquera videocreador ou de calquera deseñador, non? Que poder facer algo así, é impagable, claro, de facer algo tan bestia como un Spider-Man ou estas cousas, non? E non digo que haxa que ser un triplo A, nin nada por el estilo, digo, eu creo que Blasphemous tamén hai momentos que arcadas ese punto de que ben está feito isto, joder, que ben, e que ben estou pasando, ou Dead Cells, ou Hollow Knight, ou Tetris, o Tetris Effect, non? E iso é valiosísimo para a industria. E non sei, se queredes comentar algunha cousa máis, se tendes algún tema así dos que fomos pois lanzando ao longo... Se queredes abrir outra espita, que ainda temos, eu que sei, 5 ou 10 minutos e ainda podemos darlle aquí a... Eu só quería dar un Olita. titular ao pedazo de bomba que saiu hoxe sobre Ubisoft e os casos de acoso sexual que está a policía metida, que era un segredo a voces que xa sabíamos todos, pero bueno, polo menos está confirmado. Así, despois de 3 anos de investigación, Jesús, por A fin sai denuncia algo. foi... Pode venderse xa nun mercadillo ou algo e que alguén o pille, non? Xa, que intenten botar esa xente de aí. Digo a xente que fai estas cousas que tal, además está máis que sinalada, non sei. A Son ver, non, que son, exdirectivos. son homes heterosexuais blancos e en posicións de Sí, poder, sí. non te preocupes, que o que lles vai sobrar vai ser futuro e recorrido, non pasa nada, non teñas medo. Non, para nada. O que lles sobran de caer mortos. Os rubiales franceses. Joder, Pois menudo veranito. así, Billot Gun Ai. Podemos falar se credes de... non. De Billot Gun Ai World 2. No. Non, que non hai. Non, que non hai nada que Skull Eu and penso Bones. que ese xogo, Non. eu penso que Skull and ese Bones. Beyond Good and Evil non existe. 3 meses despois de vacacións da gruta, Skull and Bones. Non, que da igual, non? No. Que da igual. Onde quedou Non sei, iso? por ir adiantando temas para futuros, non, programas, o seguinte vai ser en outubro, vale? Normalmente, claro, intentaremos sacalos máis ou menos a principios de mes. Non o sei, a veces irá, a veces non, dependerá un pouco das nosas asendas, pero baño, gravaremos cando os 3 ou os 4 esteamos e teñamos gana, e nos vexamos liberados, e que isto non supoña ningún tipo de, como se di, de carga, punto, a todos os niveis. Que xogos quedan por sair este ano, tío? Que está sendo, falando de Spider-Man, falando destas cousas, está sendo un ano bestial, tamén vos lo digo, de lanzamentos, tanto pequenos como grandes. Xa sei que Ana tiña que sacar unha historia que non vai ver a luz, e que non vaimos falar moito aquí, porque era xa, supoño que dixo e pensou todo o que tiña que pensar e dicir na súa vida, pero Na miña cabeciña. esa a industria do que falábamos antes tamén. Por Mira. aí, por suposto, había tiros, dime. Xogos que saen interesantes. Mañá sae, 5 de outubro, Assassin's Creed Mirage. Sí, é verdad, claro. Assassin's Creed. Assassin's Creed. O día 10 sae Forza Motorsport. Aí mira, Spider-Man 2 o 20 de outubro, Super Mario Bros. Wonder o 20 de outubro, o Metal Gear Master Collection o 24 de outubro, Alan Wake 2 o 27 de outubro. Vaya ano, a verdade. Total War Faro a semana que ven. Tamén. Xa o Cities Skylines 2 tamén pronto, que se atrasou, pero creo que queda para este ano aínda, non? Ou non? Retrasouse a versión de consolas, creo que foi. Vale. De Talos Principle, 2 de novembro. Wow. Este ano, por certo, creo que eu non o xoguei, é que eu quería xogar en PC, pero me PC xa non sei se está para isto, o Baldur's Gate 3, que temos un ano que vai ser o dos GOTY. Este ano sí que vai ser bastante interesante, para ver como, xa sei que nós non somos de premios, xa sei que os GOTY non nos importan en exceso, pero teño curiosidade este ano polo tema de Tears of the Kingdom, Baldur's Gate 3 e tal, pero creo que o tema, creo porque unha fonte amiga miña como é Pablo, non, Pablo Pesado, está tamén xogou, me dixe con a barbaridade de xogo, está todo Dios que non caga con iso. Eu xoguei, Eu xoguei, é brutal.
Ujú. Cousa Xa din que Fora entra do non común. nos mellores xogos do ano, din nos mellores xogos da historia, que isto fai cousas que non ten ningún puto sentido, que se fagan, que en plan locura, que estamos ante un fito, non, dos videoxogos, e a verdade é que eu teño moita entrarei, en algún intre, non sei cal vai ser e cando será, pero joder, igual a outro día falamos diso, Juan, non sei, pero hai moito que Sí, falar porque porque, en fin. eu, por exemplo, non son coñecedor de Dungeons and Dragons, Ujú. e meterme aquí de repente de aprender as mecánicas do que é unha partida de Dungeons and Dragons é chulísimo, e logo, aínda que ti ao final vayas por un camiño, digamos, teñas a túa propia historia, eres capaz de captar de o amplo espectro de posibilidades que ten o xogo que é incrible. O sea, a cantidade de opcións de diálogo, de misións que hai é asqueroso. Sí, Fora, no, no. Todo fora o toda mundo di escala. que hai pasan cousas que dis, non ten ningún sentido que pasen, quero dicir, ten sentido, pero que sexa así, o sea, tan fácil, tan que haxa tantas opcións, tan no, tirei por este tellado, metime por aquí de repente, boom, sabes? O sea, é unha misión, non ningún sentido. Non sei, eu moi fan de ver este nivel este ano, falábase mellor ano desde 1998 os videoxogos, e a verdade dá moito medo os lanzamentos que houbo, o deste Sí. ano é absurdo, falamos dende Resident Evil 4 que pasou por aquí. Eu non sei, hai tantas cousas do que falar este ano de videoxogos que xa faremos seguro un especial mellores xogos do ano a final de o mellor en decembro ou non sei, o mellor en decembro pois falamos disto ou dos GOTY facemos un especial ou o que sexa, pero aí andamos. Nada, Bueno, despedimos aquí. retransmitimos Ou os GOTY, retransmitimos, por tío. que non? Retransmitimos, coño. A cara de Juan. Xente, a ver se este programa número 0 da segunda tempada. Loco, Da quinta, sexta estamos na tempada. quinta, Na botei Sexta. sexta, quintas. tía, na Sexta. sexta. 18, 19, 20, Sexta 21, tempada, non, 22. pero no primeiro ano creo que hubo 2, eu creo que aí Sexta. está algunha. Aí sexta tempada, esta é a sexta tempada. Comezachedes vos no 2018, 18, 19, 19, 20, 20, 21, 21, 22, Non me 22, preguntes 23. as contas, pero esta é a sexta Jesús. tempada. É Os que a nosos primeira durou fundadores moi son pouco. Sara e Carlos. A primeira durou pouco. Hai unha tempada Esta é a sexta 1.5. tempada. creo. Entón nada, despedimos. Nima. Que non é pouco, 6 anos ahora xa tanto. en vídeo en HD. Bueno, HD non sei se é, se isto está grabado en HD, supoño que sí, non sei. Non, porque Pero levas todo podcast petardeando que flipas. Non, pero iso da igual porque para vos, a vos sí, pero para Ai, isto é verdad, é verdad. Non o sei, É sempre igual, o mesmo, igual non, xa me que esquecera. sorpresa. Así que Por nada. acaso, perdón. Vémonos nun meseciño, en unhas semanas e falaremos máis, vale? Ale. Aburiño, xente. Chao. Au.